Un total de 41 peregrinos e peregrinas iniciaron o seu particular xacobeo, que os levará polo camiño mozárabe Vía da Prata durante 5 domingos até conseguir finalmente a súa Compostela o vindeiro 23 de xuño. Esta iniciativa, promovida pola Deputación a través do INORDE, xa se iniciou en Semana Santa e continuará de xeito periódico, anunciaba o presidente provincial Luís Menor, logo de constatar a boa acollida da proposta. E, bueno, a resposta está sendo moi boa, indudablemente está prácticamente a expedición chea, e, bueno, e creemos que esa é a tendencia. Creemos que esa é a tendencia porque, ademais, tamén así o foi ou está sendo nos datos que vamos tendo ao longo deste ano. Pasamos de que foi o que nos deu a voz de alarma, de que os datos do ano 2023 foron malos, supuxo unha baixada no número de peregrins do camiño da Ruta da Plata, cousa que evidentemente non podíamos consentir, non debíamos consentir sin levar a cabo ningunha acción positiva para eles, e por eso si damos moitas accións, entre das que esta é unha delas, sin dúbida ninguna que vai a ter continuidade, é unha acción para facilitar sin dúbida ninguna a realización do camiño e que ten que operar como un punto de inflexión para remontar as cifras que xa no que van de ano pasamos ao revés. Pasamos dun descenso do ano pasado a que no primeiro trimestre registráramos récord, aínda que en cifras moi modestas, pero si en récord xa no que é o Camiño de Santiago, os peregrinos do Camiño de Santiago. Tanto Menor como o presidente do INORDE, Rosendo Fernández, asistiron á saída da primeira etapa que tiña o seu remate en Cea, con visita a Oseira incluída, logo de 22 kilómetros. O remate da mesma, un autobús devolvía os peregrinos a Ourense. Do mesmo xeito, os vindeiros domingos, ese autobús recollerá os participantes en Ourense, levaráos ao inicio das correspondentes etapas e, ao finalizar, fará o percorrido de volta á cidade. Ademais, un guía explicará aos peregrinos os monumentos e lugares de interese polos que descorrerán as etapas. O vindeiro domingo, día 2 de xuño, será o traxecto Cea Dozón Puxallos, un percorrido de aproximadamente 22 kilómetros.